I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Florencia e a Toscana. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamonciños? Moi boas noites, como estades? 54 minutos por diante para falar das vosas viaxes, das vosas aventuras aquí na Radio Galega, no Estudio 5 desta radio en CRTVG, na que hoxe nada máis comezar, os que o estades vendo por YouTube, ides flipar co primeiro plano que temos posto, porque é onde imos a viaxar. Imos viaxar a Florencia e a Toscana. É unha das cousas máis chulas que hai, é ver unha das paisaxes máis típicas que hai de Florencia, nun solpor, con toda a cidade ao fondo, tomando unhas cerveciñas arriba nun dos altos que ten esta cidade, probablemente acompañado de moitos estudantes, e vivila, e comela, e bebela, e disfrutala moitísimo, porque é unha das cidades máis chulas que hai en toda Europa. Non só quedaremos en Florencia, iremos en xeral por toda a Toscana, viaxaremos tamén ata, por suposto, ata a Torre de Pisa, falaremos do David, falaremos de museos, estaremos tamén en toda a rexión da Toscana, visitando cidades como Luca, como Siena, falando de San Gimignano, un montón de sitios espectaculares no que imos estar co noso compañeiro Raúl Villares en canto chegue aquí ao noso estudio. Antes, como sempre, para falar un poquinho de todo o que é a Toscana e o que é Florencia, imos a ver algunha cousiña máis con Dani Portela. Que tal, Dani? Moi boas. Pois en italiano Florencia dice Firenze, escrito con Z, é a capital da rexión da Toscana, no que se considera a parte sur do norte de Italia. Ten máis ou menos 400.000 habitantes e a área metropolitana case 1,5 millón. Foi o gran centro cultural, económico e financeiro da Europa medieval, sobre todo co dominio da dinastía dos Medici, dos que supoño que falaremos, que desembarcou co Renacemento con Leonardo da Vinci e Miguel Anxo como figuras máis destacadas. Vinci, o pobo de Vinci, queda preto de Florencia. O seu centro histórico, Patrimonio da Humanidade, dende 1982, a súa industria céntrase nas materias primas en produtos de calidade como o coiro e artesanía fina. De aquí son as marcas máis exclusivas de xollería, zapatería e complementos. E logo outras menos exclusivas, pero non por iso non deixan de ser caras, son, por exemplo, Gucci, Roberto Cavalli ou Ferragamo. Tamén aquí están as escolas de artesanía de referencia en coiro, la e seda, e tamén uns mercados que dá gusto ir a ver esas telas e eses coiros. Chulísimo. Isto está enmarcado nunha zona que se chama Toscana, na que moita xente quere ir e que ademais está relativamente accesible en coche, en tren, en varias maneiras de desplazarse, que ten sitios chulísimos. Que me podes contar sobre a Toscana? Pois a Toscana é unha rexión do norte de Italia que é un pouco máis pequena que Galicia, non moito, máis ou menos como Galicia. En inglés chamalle Tuscany. Ollo, non confundir co Val do Tuscany, onde pasaban as liortas familiares de Falcon Crest. Ese Tuscany non existe, vale? Bien. Vale, a Toscana é unha rexión moi importante en Italia por ser motor económico, cultural e artístico. O nome ven de como os gregos e os romanos lle chamaban os etrurios, que eran os que vivían naquela área. Esta rexión ten máis ou menos 4 millóns de habitantes e son grandes produtores de viño co Chianti, que como o Chianti a mármore, que exporta mármore para todo o mundo, e as motocicletas, porque aquí está Piaggio e a súa Vespa, por exemplo. Logo, se queremos ver a área nunha forma deportiva, xa que temos un protagonista que toca moitos deportes, temos a competición ciclista Strade Bianchi, que percorre todas as leiras estas con áreas de grava branca preciosa, cuns planos espectaculares. É un xeito precioso de coñecer esa zona. E logo, toscanos famosos: Andrea Bocelli, o cantante lírico, o político Matteo Renzi, a cantante Rose McGowan, que diste, bueno, esa é embruxada, sabes? Pois tiña uns pais un pouco hippies, o seu pai irlandés, a súa nai francesa, e estaba nunha comuna en Florencia, e aí naceu esta actriz. E logo os cineastas Franco Zeffirelli, Roberto Benigni,
o porteiro Gianluigi Buffon, o porteiro da selección italiana, tamén é daqui. Bueno, pois completísima introdución e presentación para viaxar hoxe a Florencia e a Toscana da man do noso compañeiro da Radio Galega, Raúl Villares. Comezamos! Lambóns de viaxe, Radio Galega. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano. Hey, Russian! Italiano, oro giallo sia italiano. Ho il mondo qui nella mia mano, gesticolo quando parlo come un vero italiano. Tu non capisci, poveri da bambini. Non esperabades isto, O sea, tópicos italianos con autotune. Ideal. É que Pensei que me ia despoñer Julia, que é un clásico tamén, Non a versión pediches. maquineira. Non o pediches. Sí, Acaba de entrar no estudio 5 de Radio Galega, Raúl Villares. Que tal? Moi boas noites, como estás? Moi ben, encantado de estar con vosco. Viaxar é, como sempre, un placer. Soñar, é soñar, viaxar é soñar. tanto. Non esperabades que esta música de entrada. É que Espectacular. hai un montón de autotune. Eu pensei que o marismo montismo que hai en España é brutal en Italia. No top 50 que hai de Spotify, 51 son todas con autotune. É unha burrada, Pues claro, eu falando de Andrea Bocelli. Sí, claro, que digo, maravilloso. unha maravilla. Bueno, imos viaxar con Raúl Villares ata Florencia e a Toscana. Raúl xa nos comentou en algunha ocasión algunhas das súas viaxes e ten un estilo de viaxe que é super interesante para moitos de vos, que é normalmente alugar un coche e ir por determinadas rexións que son accesibles nunha determinada superficie en coche. Esta en concreto, en grandes titulares, Raúl, a Toscana é accesible e sinxela para viaxar? Espectacular para viaxar. Pódese facer tamén en tren. De feito, cando estudamos a viaxe, pensamos no tren polas boas comunicacións que hai entre ese triángulo fantástico. O cuarteto, porque Livorno é donde desembarcamos en avión, pero queda moi preto Pisa, Florencia e Siena. Pero optamos polo coche porque me gusta coñecer os sitios conducindo e é accesible a todos os lugares. Son moi boas estradas, é moi fácil, a conducción dos italianos pois é como a nosa, moi latina, moi áxil, non se entreteñen, nas cidades tamén tes que andar áxil. Son as tres cidades, incluso para entrar ben conducindo ao propio centro. Está totalmente peonalizado, pero moi accesible tamén para conducir. De que cidades, se nos dá tempo, imos falar fundamentalmente hoxe na túa viaxe? Desembarcamos en Livorno, ali tiñamos o coche de alugueiro, e o máis cercano é Pisa, pero dixemos, vamos ir ao máis lonxano e ímonos acercando a medida das viaxes. A viaxe foi en xullo, foi sorpresa, porque eu cumpría o 14 e dixeronme o día 10, ímonos a Italia. Que chulo. Como? A donde? A Italia? Con este calor? Sí, vamos a Toscana. Non me digas, 4 días? Sí, 4 días. Bueno, pues veña, vamos a Toscana. Entón, o plan xa estaba feito. O plan non foi meu, o plan era regalado. Entón, eu deixábame levar, o único que facía era prácticamente de conductor. Levábamos todo feito. Entón, optamos por ir en primeiro lugar a Florencia. Desembarcar en Florencia, dormir en Florencia nos arredores. Creo que era unha casa de alugueiro de visitantes afora, nunha zona alta, non sei exactamente decirvos o nome do lugar, pero no que se veía, despertábamos e víamos Florencia dende arriba. Que chulada. Bueno, pois con Raúl Villares imos facer esa viaxe de 4 días pola Toscana, centrado en moita parte do viaxe en Florencia, cidade fermosísima que amamos aquí os tres que estamos hoxe no estudio, pero antes imos saudar por primeira vez desde este estudio 5, por enésima vez neste programa de Lambóns de Viaxe, a unha querida amiga que está, como sempre, na Arxentina. En Lambóns de viaxe, Recunchos. Hay milonga de amor, hay temblor de gotán. Que chulo escoitar esta sintonía despois de moito tempo, poder volver saudar desde Bos Aires a nosa queridísima Paula Sabajanes. Que tal? Moi boas noites, como estás?
Hola Carlos, hola Dani, ¿qué tal Raúl? Encantada de Que saudarvos. chulo verte, que Sempre un chulo. placer. É a primeira vez, claro, os que nos estades vendo en YouTube, é a primeira vez que saudamos a Paula podendo a ver neste Estudio 5. Vexo que estás guapísima como sempre, ademais de ter o acento arxentino galego máis chulo de todo o mundo, como se che dixen en moitas ocasións. Hoxe, aí eso non ten resposta, porque eso é un feito obxectivo, así que non ten resposta, non agardo resposta. Paula, hoxe, a diferencia de outros días que nos levas a comer a mellor pizza de Bos Aires ou o mellor paseo galego que se pode dar por Bos Aires, hoxe imos ir a cidade de Leo Messi, non? Imos ir a Rosario e a ver algún tipo de interese que vai xerar algún vínculo con Galicia. Así que todo teu. A que imos a Rosario? Pois mira, hai tantas razóns para ir a Rosario que eu espero que a xente que nos está escoitando que se anime en algún momento que veña a Argentina e que viaxe a Rosario, porque realmente é unha cidade moi bonita e ten moito para ver. Está a uns 300 kilómetros máis ou menos da capital argentina, é a terceira cidade máis poboada do país. Está a beira do río Paraná e ten unha ribeira realmente maravillosa. É genial Rosario, en canto á natureza, pero tamén en canto a súa cultura e a súa gastronomía sobre todo, porque eu ben sei que ademais das paisaxes a todos gustanos comer e beber ben, así que nese sentido pois recomendo moito. Como vos dicía, está xusto sobre o río Paraná, na hidrovía que une Argentina, Bolivia, Brasil, Uruguai e Paraguai. Esa vía que é moi navegable, que é un porto moi importante agrícola da rexión. E sobre todo, vinculado, sellado con isto, é un grande polo gastronómico, non? Hai moitos restaurantes de pesca de río moi recomendable, a verdade. Nese sitio, a cidade naceu arredor do monumento á bandeira. Hoxe é o punto destacado, foi o sitio onde Manuel Belgrano ergueu por primeira vez a bandeira argentina, non? Nesas loitas pola independencia. E justamente nese sitio tan simbólico para un país como noso, Argentina, porque eu ás veces falo do noso para Argentina e Non te tamén aclaras, para non? Galicia. Quírenme disculpar, eu vou tentar aclarar cando sexa para un e para outros. Nese sitio tan simbólico para Argentina hai moita presencia nosa, a galega e a española tamén. En verdade é moi simbólico. Eu pensábalo agora antes de falar con vos, a marxe do que vos quero contar, que son moitas cousas, quería remarcar isto, non? Que maneira tan fermosa e tan enriquecedora de convivir, non? Neste sitio de Argentina, tanta presenza galega e española tamén, que é moi noso, non? Moi galego de estar no mundo en todos os sitios e moi argentino de estar no mundo de moitas maneiras, ben sellados a outras culturas. Así que é genial. Ide a Rosario, que ademais de comer ben, pasalo ben, podedes ver. Mira, por exemplo, temos un centro galego, por suposto. Dicir, habrá centro galego, por suposto, non? En Rosario. Para empezar, eu non empezo por ningures. Primeiro o centro galego. Teñen ali moitas actividades culturais, formativas, tamén gastronómicas, teñen un castelao. Así que se en algún momento podes pasar por ali... Eu creo que hai máis castelaos na Argentina casi que en Galicia. Sí, pode ser. Pois haberá que ver que parte de Galicia somos nós, entón, aquí. Pois podedes pedir de velo, paga a pena realmente pasar, pero un dos puntos máis importantes e máis abraiantes deste territorio rosarino é o Club Español de Rosario, que foi construído en 1882, comenzou o proxecto e segundo as leis ou as normas do modernismo catalán que estaba en boga nese momento, segundo os planos do arquitecto Roca y Simó, foi declarado de interese cultural de Rosario
é Monumento Histórico Nacional de Argentina. Digo, para que vos fagades unha idea da relevancia desta construcción, que é un centro onde os españois xuntábanse para facer a súa vida, pero ademais que ten o seu peso específico e moi importante tanto na cidade como no país, ¿no? En Argentina. Para que vos fagades unha idea, se ides camiñando polas rúas de noite, como me pasou a min o día que o coñecín, ides flipar, porque está moi ben iluminado e toda esa magnificencia do modernismo catalán vese dende bastante lonxe, aínda que está no centro, non ten o espazo, porque está no centro e as rúas son pequeniñas, entón non ten o espazo así como escénico para aprecialo na súa grandiosidade, pero si vos poñedes debaixo ides de estar un bo anaco aí mirando todas as figuras, os vitros, as lámparas, é genial. E ademais desta actividade e vida tan importante, pois ten un lucernario, dice así, que é un vitró que ten xusto na parte de arriba da escaleira de entrada, que é moi monumental, que é o vitró máis grande de América Latina, de Sudamérica. Ten 317 metros cuadrados, non? A 25 metros de altura. Entón, imaginade vos que ten un escudo español realmente impresionante, tanto no arquitectónico, no artístico, como no simbólico, non? Imaginade isto na cidade de Rosario, onde se ergueu por primeira vez a bandeira argentina. É algo moi bonito. E despois, outro dos puntos que paga a pena visitar, vencellados con España, é o Centro Cultural Parque España, que é un destes centros que a red de AECID ten no mundo, son 19 en total, 3 están aquí en Argentina, un deles é Parque España, é un espacio maravilloso, realmente fermoso, na beira do río Paraná, ten unha xestión conxunta coa Municipalidade de Rosario, pero ali tamén hai moitos espacios, hai mediatecas, túneles, teatros, anfiteatros, unhas escaleiras monumentales que dan ao río, que balconean ao río, onde se pode realmente apreciar o que o río e o entorno natural da cidade. Así que, bueno, sí, cabe un montón de xente ali, non? Nesa esplanada. Sóname agora de ver así fotos de que cabe un montón de xente nesa esplanada, non? Pois mira, o Teatro Interior, que é un auditorio, son 500 persoas, que para unha cidade como Rosario non está nada mal para ser un centro cultural español. Pero no anfiteatro, que dá ao río, que balconea o río, caben outras 300 persoas. Pero o que son nas escalinatas, estas das que te falo, que son moi altas, hai capacidade para 5.000 persoas que poden pois asistir a calquera actividade, espectáculo, conferencia, o que vos podades imaginar en este entorno maravilloso. Que chulo. Paula, ti estiveches currando aí a semana pasada coa embaixada e teñas que laburar, como dirás ali. A min interésame, estamos aquí Raúl e mais eu, que temos unha profunda vertente de deportes. Realmente Leo Messi é omnipresente en Rosario? Ou pasa un pouco máis desapercibido do que podemos imaginar o resto da xente? Mira, eu estuve máis ben de vacacións. Non me preguntes estas merdas que paso de Leo Messi do fútbol. Non, tiven ben tempo de pasar polo redor dos estadios, ten dúas canchas moi coñecidas dos equipos, xa sabes que eu de fútbol moito non entendo, pero sí, Leo Messi é moi omnipresente na cidade, dende un mural moi enorme que se ve dende o monumento á bandeira que está xusto no centro ata a súa presenza tanto no mítico e no fútbol como nos negocios, na construcción, está moi imbrincada a súa identidade na cidade. Aínda que Rosario é moito máis, non? Como vos podedes imaginar, máis aló de Leo Messi. Bueno, sí, sucede como noutras ocasións que de golpe sae alguén que acaba situando no mapa para outra moita xente unha cidade. Bueno, descubrimos Rosario, da man de Paula Sabajanes, fermosísimo. Pauliña, un bico enorme, ata a próxima, que ven poderte ver. Recupérate, que vexo que andas un pouco a medias. Vale, moitos bicos para vos, é un placer facer esta viaxe vendo vos. Igualmente, bicos, chao. Imos a Florencia.
Lambóns de Viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Ho sognato di volare con te su una bici di diamanti. Mi hai detto sei cambiato, non vedo più la luce nei tuoi occhi. La tua paura cos'è? Un mare dove non tocchi mai, anche se il senso non è la via di fuga dal fondo. Dai, non scappare da qui, non lasciarmi così. Noto con i brividi, a volte non so esprimermi e ti vorrei amare. Isto que soa e brividi, soa e amola a Dani porque di que Mahmoud Blanco ten suficiente voz como para non meterlle autotune, pero machiño, felicidade, verá. é o que hai. Sen autotune non eres ninguén. No. Nin en España, nin en Italia. Vou facer así, cos dedos xuntos. Ma que Vou fa? ter que Como se Per chama? que? Como se chama o cantante? Mahmoud Blanco. Mamú, ma que fa, Tens Mamú? que sentar un día aquí a Per Ortiga que, para que fale Mamú? contigo e xa discutides Este que con el outro día, sí. xa discutides así os dous. Bueno, Raúl, imos empezar esta viaxe que é a protagonista de hoxe pola Toscana e que para vos comezou o que a viaxe en sí en Florencia, no Sí. punto máis alonxado de Livorno, que era o voso porto de chegada. Sempre preguntamos o mesmo ao principio. Agora, despois así de un tempiño, que é o primeiro que se che ven á cabeza de cando estiveches en Florencia? O que máis lembras? O solpor e o amencer. Foron 2 días tan só, tiñamos o tempo limitado, co cual a visita aos Uffizi, as pontes e os paseos tiñan que ser nas horas, digamos que nas deshoras. Aproveitar o tempo significaba comer na rúa probablemente ou comer de camiño a. Entón, ese amencer e o solpor sobre o río en pleno mes de xullo a min impactoume, Claro. dende onde estábamos dormindo, sobre todo. Entendo que polo que me dis era o único anaquiño de tempo que tiñades algo de tempo, non para Nos. pararte, non? Exacto. Porque o resto foi prácticamente en movimento. En 48 horas visitar os Uffizi é moi intenso, pero ao mesmo tempo quedache a sensación de querer volver, porque nunha tarde non che aproveita, non? Pero o resto de paseos pola cidade foron fantásticos. Tamén o Duomo, o David, sí que hai imaxes, as pontes, a dos Orfebres Claro. e o Vecchio. Florencia para ir 2 días, entendo, ten un problema importante de organización de viaxe porque ten museos moi importantes que ver, que esos son Que horas que sí ou sí tes que gastar. Exacto. Entón, Tes que priorizar. Lembras un pouco como fixestes para organizar en só 2 días ver Sí. todo o que hai que ver en Florencia? O Uffizi era imprescindible e tiñamos que ir sí ou sí e queríamos ir ver o Duomo e o museo. Tiñamos eso absolutamente claro e decidimos adicar a cada unha das mañáns o completo para facelo, e a tarde digamos que un pouco ao noso aire pasear, ver e improvisar tamén en algún momento. Si que tivemos que reservar os Uffizi porque tens o que facer con antelación, Sí, se ollo, non é imposible. E tamén o Duomo xa o tiña pechado, entón sirveu para facer esas 2 visitas ao mañán con tempo, que sí que fora, digamos que non apurado, non perder o tempo, pero que aproveitar esa mañán. Dixeron a mañán completa, e a tarde, digamos que como máis tranquila, para facer outras cousas. Sí, home, hai que dicir que o Uffizi é unha galería onde están unha serie de obras imprescindibles, sobre todo renacentistas, principalmente. E logo, claro, o Duomo é o conxunto de baptisterio e igrexa, catedral, perdón, que a min alucinoume. Eu eso de ver unha catedral verde e branca que parece que te ven en riba no momento que entras, eso é maxestuoso, vamos. E a visita arriba xa non che conto. A visita arriba é espectacular, a cúpula por dentro é absolutamente para quedarte obnubilado. Pero absolutamente. Que moi grande. É unha cidade que constantemente quedas medio parvo, Sí. porque ti esperas En que hai cada un montón de recinto. obras renacentistas, Sí. pero xa chegas a varias das prazas principais e hai un montón de estatuas como se fosen un museo Sí, ao sí. aire libre.
casi de sobrado. Que das túas, Efectivamente. agárrame o cubata. Toma, Sí, ten, sí, aí sí, tes... sí. Mira, esto témolo o aire Isto libre. como non nos cabe, ímolo poñer no medio da praza porque non nos cabe. non? Párate, mira e disfruta uns minutos, o tempo que che leve continúa. Ese é un pouco o camiño. Decidimos tamén non comer no centro, nin pararnos no centro, o sea, a cea que era, digamos, que a comida forte do día, facela cerca de onde dormíamos, pero nos arredores. Evitar o centro para que fora máis económico tamén, para que non tiveramos que pagar máis, e atopamos igualmente a comida xenuína italiana en calquer recanto. O sea, lembro, non en Florencia, pero despois comentámolo, de camiño parar nun pobo, non sei nin que pobo era, pero comemos ás 3 da tarde porque non colléramos os bocatas, non paráramos, e comemos nunha auténtica taberna italiana onde estaban ali uns tipos fumando uns cigarros, tomando unhas cervexas, botando unhas risas, como moi italiana ou como moi película dos 60, absolutamente. Os coches abertos, un descapotable, outro tuneado, sabes, era moi auténtico. A señora deunos de comer prácticamente en italiano moi pouco, entendémonos por acenos, puxonos que lles deu o que lle deu a gana, o que teña, e comemos unha pasta fantástica. Bueno, é un pouco como cando quedín de en Portugal onde comes, ven en calquera sitio, en Galicia onde comes, ven en calquera sitio, non? Onde E a vexas que hospitalidade, porque era moi tarde, eran prácticamente as 4 da tarde, e xa pensábamos, bueno, pois non comemos. é unha viaxe tanto para iniciados en viaxar como para non iniciados moi recomendable porque se accede moi sinxelo por un montón de aeroportos de Bolonia, Pisa, Livorno, o propio de Florencia. o propio de Florencia, incluso se queres ir desde aquí, desde Galicia a Bérgamo, ten estas conexións cómodas. A cidade en sí é camiñable, que iso é moi interesante, verdade? O que pasa é que é certo que cando fuches ti, probablemente facía calor, un calor interesante, e que hai bastantes na zona bella, pasa como en Santiago, hai un montón de turistas, é a verdade, non? Hai un montón de xente. Sorprendeume non atopar tanto turista daquela, non sei por qué, non me digas o por qué, pero non foi ese ambiente masificado. Non atopamos agobios ou estivemos abafados en lugares, ningunha praza, era como moi relaxado, o sea, non había tanta xente como eu esperaba. Sorprendeume, probablemente despois, isto foi xa hai máis de 10 anos, pero sorprendeume que non había tanta xente como eu agardaba en pleno mes de xullo, porque sí que me chamou a atención. As cousas, perdón, das que máis amolan a xente, os turistas cando van ás cidades parecidas a Florencia, e en concreto en Florencia, non é tanto en moitas ocasións a xente que hai pola rúa, que sí que as hai, pero sí as peaxes que son as colas que hai que facer para o Duomo ou para os Uffizi, como dis que son as grandes atraccións de pagar a entrada e ter que esperar. No vosso caso foi así? Tivestes que agardar moita cola? Tivemos que agardar bastante cola, sí. Aínda que tiñamos o horario moi cedo pola mañá para aproveitar o día, e sí que tivemos unha cola duns 15-20 minutiños. Que pouco ali, sí que é recomendable facer xusto que fixeches ti, non? Que é ir moi a primeira hora da mañá, ter marcada xa a hora de recollida das entradas reservada, a primeira hora, pois unha espera nese caso moi curtiña. Bueno, as vistas que os que estades vendo aquí en YouTube son espectaculares en calquer sitio elevado. Lado do río Arno, onde estábamos nós, e precisamente víamola pois situada, o Duomo víamolo tal e como estamos vendo agora. E espectacular, de feito no Solpor, como di Raúl, moita xente, moito estudiante, con unha cidade con bastante ambiente estudiantil ou con bastante xuventude, séntase en algúns dos montes a levar unhas bebidas e a tomar algo e a falar, a charlar, a guitarrita, exactamente. E a verdade é que é interesante podelo presenciar, a máis de poder dar un paseo pola zona bella como todo o mundo. Falamos do Duomo, falamos das galerías Uffizi, as prazas principais. Ainda non me comentaches nada do Ponte Vecchio, o ponte máis famoso que ten a cidade, unha das pontes máis famosas que ten Italia. Que che pareceu? Gustoume moitísimo cruzalo, sentarme ali no medio, ver como a xente se paraba. Aí sí que o Ponte Vecchio ten un éxito extraordinario, está constantemente xente. Aí sí que probablemente o lugar onde máis xente estaba o sí, o único que se parece un pouco máis a Venecia, non? De case ir así... Exacto, que tes que, completamente digamos, que apartar, empurrando a xente, sí. Os candados,
que é moi clásico, colocalo, ou lanzar ao río algunhas moedas, porque había xente que lanzaba moedas, que me chamou moito a atención. Vamos isto. sobrados, aí tamén. Sí. Bueno, a que non fixo primeiro e Claro. despois xa sabes que vamos todos Pero por casi tamén. vos diría que me gustou máis, que me impresionou máis o dos orfebres. É unha ponte máis original, coa galería que me resultou máis bonita. Se cadra tamén ahora que a cruzamos, que era cara ao Solpor, coa luz que ten a Toscana, que é moi mediterránea, é moi todo moita luz, moito verde, non sei como explicalo, sí, tamén así, recordo un pouco a imaxe que ao mellor tiñas de ver películas, de imaginar como podría ser. Recordoume esa luz, cruzar a ponte dos orfebres e dos xolleiros, pois non sei, gustoume moitísimo. E dos museos, as estatuas míticas que hai Sí, ali. o David que o atopas na praza principal. E é como un imagina ou cambia sobre o que as expectativas que un tiña cando pode ver o David? Impresiona a realidade, non? Porque é o tamaño tamén, imagínalo máis pequeno. Probablemente tes esa sensación e cando chegas ali o ves, pois sí que chama a atención, sí que... Unha das cousas que sí que recomendo eu, bueno, os tres estivemos en Florencia, unha das cousas que eu lembro con uns mellores recordos é o aperitivo que hai casi en calquera dos barrios que xa sabedes que eu son un pouco de tomar unhas cañas e tal, que sí que me gusta esa movida, e o tema do aperitivo de Florencia pareceme moi interesante. É moi recomendable tamén. Eu teño unha familiar que vive ali, que traballa ali dende aí, non sei, 12 anos, algo así. Silvia, botamos de menos. Bueno, solo Dani, eu non che coñezo, pero bueno, Vale. probablemente tamén. É unha moza encantadora. Silvia, eu tamén te boto de menos. O primeiro sitio onde comimos foi nunha sociedade cultural. Entón, levounos a un sitio que parecía que estabas entrando nunha librería. Non había xente, unha cousa moi Que guai. moi pechada, sopa fiorentino, Sí. supoño. Entón, era como unha especie de tenda de libros onde había exposicións e tal, e na parte de atrás había un restaurante pequerrechiño con 5 ou 6 mesas que te atendente dunha forma así moi privada, moi parecía de lei seca, en certo modo, pero claro, super elegante e claro, unha burrata exquisita, unha burrata en un queixo. Sí. Bueno, é un queixo que se come así como metido nunha ensalada que é unha bombita. Sí, bombilla además que se desfai, en canto Sí, se desfai é unha sí. explosión de sabor. Pois, claro, en esa sociedade cultural, que era como unha especie de sociedade gastronómica encuberta, tamén se pode ter unha experiencia italiana con un punto de vista distinto deles mesmos. Ti tiveches tempo, xa comentaxes antes que afastado, pero facer ese aperitivo, que é Non. unha especie de aperitivo que facemos aquí, pero casi trasladado á cea, non? Entre a Os merenda e vinos. a cea, sí. A noite sí, o aperitivo en sí non, pero sí que o fixemos nos arredores. E sí que lembro que foi nunha praza pequeniña cunha fonte, non lembro que piazza era, pero sí que lembro que tomamos salir moi relaxadamente e que sí que nos puxeron un aperitivo tamén, non recordo exactamente, pero que foi moi agradable justamente antes de pasear e a topar o sitio onde facer a cea, onde, bueno, tamén nun local super caseiro facemos unhas pizzas impresionantes, É que prácticamente vayas onde vayas feitas no é momento, chulísimo. A pasta que fan ali forno de é leña, brutal. forno de leña, xusto. Bueno, outras das excursións que fixestes desde Florencia nesta viaxe a toda velocidade foi a de Pisa. Sí que me gustaría ir parar un momentiño en Fomos antes a Siena. a Siena. Sí, e Siena a min foi o que máis me impresionou da viaxe, porque non tiña nin idea. A mí Siena soábame a Montepaschi Siena o equipo de baloncesto. Son moi de baloncesto e soábame o baloncesto. Bueno, pois a cidade de Siena, e foi chegar co coche, entrar na cidade, aparcar xusto ao lado do hotel. O hotel estaba nunha ladeira da cidade, a cidade está nun alto, nunha pequena loma, e é unha cidade que aparenta medieval, casas bellas, rúas estreitas, reina tamén o Duomo e tal, e non coñecía prácticamente nada do palio, da historia do palio de Siena. Entón, dormimos ali e asomámonos a pasear a cidade, e a cidade paseando foi encantadora. Sí que me impresionou o Duomo de Siena máis que ningún. Lembro que aquela noite estivemos ali tomando un xeado, estivemos 3 horas por ali, arredor, sentados por aquí, por alá, a luz de noite, as cores blancas e verdes que tamén ten,
a Praza do Palio, imaginar despois, claro, ver como é o Palio, ver a Praza Baleira, as terrazas onde te podes sentar, xantamos ali. Siena sí que me chamou moitísimo a atención. E de Siena tamén tiña unha historia gastronómica. Dime. No día que nos íamos, cerca do domo, pois veña, vamos coller os bocatas. E atopamos unha charcutería dunha cooperativa local. E non provei aínda hoxe un salami como que mercamos ali fresco, co pan, cos boliños de pan frescos do día no momento. Fíxonos a señora os bocatas. Bueno, nunca, non sei, está no top 10 de bocatas que nos levamos para comer aquel salami e a mortadela, e que non comín Xa podía outra estar bo cousa para igual. que fales da visita a Siena e a Florencia, con todo o que hai que ver, que digan, pues, salami- Florencia bien, pero o salami de Siena... O salami de Siena na miña casa é mítico. Que guai, que guai. A Ese verdade foi que... cando nos marchamos, porque estivemos todo o día, e o día seguinte que cando xa nos íamos para facer outras excursións, Claro, fixémolo. o que a xente non imagina o mellor de Siena é que no medio dunha cidade chea de recunchos pequenos, de rúas moi Ese estreitas, lugar tan- chegas á praza do Palio, onde se fan un montón de eventos, pero entre eles unha famosísimo, unha carreira de cabalos. É increíble como nun sitio tan estreito, tan pequeniño, aparece despois esa praza que encima non é completamente, non está ao mesmo nivel. É como ovalada, é está como torta aí. Sí, exactamente, é como se a moveran e que se estivera inclinada, Sí, e tivela dende a perspectiva de abaixo, vela cara arriba, e dende arriba ves claramente como ese óvalo, porque non é incluso nin sequera un círculo, é un óvalo, como está E a orientado. praza na que non se pode facer fotos, porque é imposible. Está mal feita para facer fotos, é tan grande, ten unha esa torre tan alta. Dime, Dani. Vai ser o 2 de xullo. O Palio. O Palio. Sí, Claro, que nos é unha concentración aí. Sí, se expliquemos que é o retransmite Palio. na tele. É como unha carreira de cabalos, Sí, donde con casi non hai bandeiras, normas, sí, e van a exacto. saco. Moi famoso polas exhibicións de bandeiras. A ver, como lo comía, pero con bandeiras e Exacto. pendóns. O certo que é unha chulada. Cando dixeches dos xeados, unha cousa que aprendí en Italia, gracias a miña curma Silvia, é que os xeados que hai que coller son os que están tapados. As xeaderías boas son as que teñen tapa Non amosan metálica o- e non se ve. Esos son os bos. Os que se ve o produto, esos non son tan bos. Espera, isto Sí, despois sí, de sí. 65 programas de Cuidado. Lambóns de viaxe, Sí, isto a ver. por fin vale para algo o programa, espera. A ver, Teñen que Entón, estar tapados. Os xeados bos son, hai xeados, hai xeaderías que claro. teñen unha tapa metálica en cada un e tes unha etiquetiña que pon pistacho. Bueno, Se se ve o pistacho malo. se se ve o pistacho, mal asunto. Ti pilla o chocolate que non se vexe. Claro. sí, Sí, esos son os vos. pareceme Espectacular. o mellor Argumento, truco. razón, tal, que como dixo a miña curma, é a razón Sí, de pero peso bueno, de alguén que vivir vive ali. claro. Pero dixo, a esta non imos a esta, que non se ven. Bueno, Siena é a segunda visita despois de facer a paradiña en Florencia de 2 días. En Siena estivestes, entendo que un día prácticamente completo, Sí. e nun día vese ben a cidade. Xa son cidades algo máis Sí. pequeniñas que Florencia, verdade? Sí, Siena, o centro histórico e o Duomo podeche levar un día. Hai dúas igrexas, non lembro o nome, pero que as visitamos e que están cercanas e que tamén paga a pena facer a visita. Moi de E camiñar, como moi... entrar en coche ata preto de Siena? Porque claro, eu entendo que as estradas normais parecen anchas estas cousas, pero os povos que hai na Toscana son povos como se entras aquí nos povos de Galicia moi pequeniños, que están cheos de comarcais e de carreteira, de estradas locais. Sí, condúcese ben por esas estradas, non ten ningún problema. E Siena, a sorte que tivemos, que non nos sabíamos porque foi o show, é que era na ladeira, polo tanto ti subías por ese lado da ladeira e podías aparcar abaixo, tiña 5 minutos dende o aparcamento abaixo ata o hotel. Era unha zona específica Sí, para aparcar o así. coche, sí. Vale, Sí. como un aparcamento destos masivos fora da de cidade, pago, pero moi cerca. exacto. Moi ben. Na propia ladeira, o sea, era prácticamente caído cara a un dos lados. Entramos por ese lado, a min chamoume a atención e dixe, pero se estamos entrando polo lado contrario do que parece a entrada principal a Siena, e era como se entráramos pola outra parte, e ali aparcamos, atopámolo fácil, prácticamente sin coñecelo, sin sabelo, entrar. Pero sí que é certo que polas comarcais condúcese ben. Hai un tráfico normal, fluido. Viches algún mini como que temos detrás, destes Non, antigos así non, feitos, non? Non.
Pero pizzas destas papaches, Pero non? pizza papamos, sí. Pizza papamos. En Pisa... Ves que hai En Pisa tomamos hai pizza. como hai Raúl como a vez unha ledicia do recordo e unha frustración Claro, de non xa non vou papar repetilo, esa sí, pizza, sí. viste? Totalmente. Pizza papamos. Tiño moitas gañas de volver a Toscana. Hai un ratatouille, sabes? Hai un constante ratatouille Totalmente. Es que estamos sabendo cando estaba facendo a montaxe do que temos de fondo e vía eses cafés, porque non sei se tamén Sí, eres amante do tamén, café, dos tamén. ristretos que fan ali que son espectaculares. As pastas e as pizzas, é certo que cambiache o día. Había que falar tamén do en Florencia dos cafés, que hai que andarse con ollo porque poden qué? meterche un clavo so verano. Veña, vamos. Tomamos un café na Piazza do Duomo en Siena, e creo que foran 3 euros ou 4 euros unha Coca-Cola, 4 ou 5 euros. Lembro perfectamente sí. que o fas unha vez, Sí. claro, porque estás no sitio onde estás. O sea, Eso tamén hai que pagalo. Sí. Consello de primeiro de viaxante que sae, de viaxeiro que sae fora de Galicia en xeral, o café con leite é moito máis caro fora que en claro, Galicia. O sea, claro. ali un ristreto podes tomalo nalgúns sitios. E será o auténtico ristreto. Esa nunca saberemos. ou é leite con cafés. Eso nunca saberemos. Bueno, pois xa nos quedou claro máis ou menos o que hai que ver en Florencia, o que hai que ver en Siena, en ambos os dous sitios, sobre todo Florencia ten moita zona, xa hai moitísimos anos, tamén me pasaba en Roma, que xa había moita cultura dos apartamentos cando aquí simplemente había campings ou hotéis. No teu caso sei que quedaches un apartamento. Eu sempre que fun a Italia e a Florencia fun tamén un par de veces, tamén quedei en apartamento, e no teu caso tamén, non? Tamén foi apartamento. Funcionan Foi fenomenal, non? Nunha vila con 2 plantas e nós tiñamos a planta de arriba. E era un apartamento. En xeral funcionan Moi ben, maravillosamente. moi ben. A mí sorprendeume o ben que nos atenderon, porque chegou o señor, esta é a súa chave, esta a miña, Sí. unha seriedade pero moita corrección que se agradece, onde, mira, este o contrato, por favor lea, e fixo moito fincapé en que léramos a categoría de illamento acústico e térmico, cumplimos enerxéticamente con todo, era moi atento e puntual, porque hai veces que ven a recoller a chave e logo non aparece, non, estos moi Moita ben formalidade xestionados. na recollida, na entrega, a limpeza do propio apartamento, coincido. novo, Ben explicado ben todo. explicado todo, electrodomésticos e demais novo, tratado todo con absoluta corrección. Hai como dúas maneiras en xeral para quedarse neste tipo de cidades. Unha que utilizou Raúl, que é quedarse un pouco máis alonxado afastado do centro. Outros, por exemplo, eu sempre estiven moi céntrico, en apartamentos que quedaban cerca da Piazza da Signoría, que onde está o concello, e iso, aínda que é un pouco máis caro, non está aos precios dos hotéis de 5 estrelas, ni moito menos de 4 estrelas, e permite nesa zona, se te des a opción, paga a pena intentar buscar algún que teña terraza arriba, porque casi ningún dos pisos ten moita altura, pero moitos deles teñen unha escada moi estreita, difícil de subir. Cuidado se tedes algún problema de que torcedes o nocello con facilidade ou que sexa, pero é certo que arriba as vistas son chulísimas. Case sempre, de todos os teitos das edificios da zona Parece bella. que subes o fallado e logo tes unhas vistas espectaculares. Chulísimas, hai terrazas moi chulas. Bueno, aí están as recomendacións. Xa vimos o que é Florencia e o que é Siena. Hai moitas visitas ao redor como Luca, logo mellor se intentamos ir a San Gimignano, que é un dos pobiños máis pequenos, pero sí que me interesaba tocar o tema de Pisa, non? Porque todo o mundo vai a esa zona de Pisa en moitas ocasións porque o aeroporto está preto, é unha cidade que incluso se pode baixar 2 horas e podes volver, prácticamente se ve, pero todos temos a gran idea da Torre de Pisa e de se está inclinada non está inclinada. Que pasa cando chegas realmente a esa zona, a ese parque no que está a Torre de Pisa? Que te levas un pouco de decepción. Non me digas, ¿sí? Por qué? Sí, porque está todo xunto, imaginas a torre como un monumento, pero claro, a perspectiva que ten como un monumento xigantesco, e ao final a torre pois é unha torriña, non? Chegar ali e vela, pois eu levei un pouco de decepción, realmente. Pero está inclinada. Está inclinada. Eso E coincido. sigue aí en pé. E sigue aí en pé,
digamos que o máis recorrido é a foto, o sea, a foto da torre, todo o mundo deitado no prado, con un prado enorme, todo o mundo deitado no prado e cada un buscando a súa forma, uns coas mans, outro cos pés. Eso é absolutamente un topicazo. A foto que teño dali é da xente pintando parvo facendo iso, un montón de peña así, que si non sacas o plano da torre, ves un montón de persoas que parecen borderlines todos, que están facendo estes tipos de... E cada quen tratando de ser máis original. Claro. Que sea o peor. O que ten que facendo ver... unhas maniobras co corpo que dices, pero que quere facer? O que ten que ter visto a xente dali. Bueno, pois vi un caeu, americano... Claro, caeu moita máis xente facendo a foto que a torre. Pero o que sí que coincido con Raúl é que cando vas a Pisa e ves a torre parece máis pequena, hai tanta xente que chega a agobiar un pouco, pero a torre en sí, según o ángulo non que te poñas, porque en algún sitio non parece que está inclinada, pero onde se ve que está inclinada chega a dar incluso un pouco de medo, Que parece que che cae, verdade? Se te pos do lado do que está inclinado, de ese lado coa perspectiva, parece que de un momento a outro sí que che vai caer. Hai xente que sube, teño entendido que hai etapas que non se pode subir, outras que sí. Creo que non se podía subir naquele momento. Cando estaba pechada. Vale. Non sei. Eu puiden subir, pero decidí non subir. Porque, bueno, visitei no ángulo que sí que parecía que estaba moi inclinada. Sí que é máis bonita para ver que para subir, non? Sí, eu creo que ten máis sentido. Home, subir terá o seu aquel, non? Ver como te vas inclinando e como te vai levando, non? En canto tempo máis ou menos se pode ver a cidade? Porque en sí é un camiño bastante longo normalmente desa estación de tren onde sexa que te leva ata a Torre de Pisa. Unha vez que ves a torre, que podes estar ali unha hora, unha cousa así. O domo non está mal, é moi sinxaliño, pero non está mal. E impresiona moito o propio oco, a propia cúpula é moi branca, non sei, o silencio, había pouca xente, coincidía que había moi pouquiña xente, non sei, chamoume moita atención. Si, é case máis espectacular esta parte que estamos vendo, esta foto na que se vexa parte do Duomo coa composición que fai atrás a Torre de Pisa, que en sí despois cando ves a torre, incluso a veces decepciona un pouco porque según como entras na cidade, mira, ese un dos que estaba facendo parvo con medindo coa súa man a altura da Torre de Pisa. Outra é de poñer a man debaixo como se soster esa... Pero digo que según como chegues a Torre de Pisa aparece da nada e dis, pois era isto. E non ten moito máis, non? Sí, claro, exacto. Da calquera xeito paga a pena ver ese parque, sobre todo que unha visita, non sei se coincide, Raúl, que é sinxela, non? Se vas en tren ou en coche, hai un caminiño de 20 minutos pola cidade que máis ou menos tes unha impresión de como é e chegas a isto. Tamén aparcamos moi preto, moi cerquiña, non había prácticamente problema para facelo e o paseo é un paseo moi chulo. Na propia cidade percórrela en nada. Tampouco é unha cidade especialmente atractiva como pode ser Florencia ou como pode ser Siena, con esa parte medieval, con ese casco antigo, digamos que era diferente. Nos collémola cunha... creo que había problemas co lixo, eu creo que había unha folga, estaba como moi revolto todo, estaba un pouco sucia, deunos esa sensación, de pouca limpeza, e creo que coincidía unha folga. Que mágoa. Bueno, ademais destas tres paradas, cheas de monumentos, cheas de estatuas, cheas de historia, que son Pisa, Siena e Florencia, unha das paradas que fixo Raúl é unha das que non se pode facer en tren e que é unha mágoa que non chega en tren ata aí, que é un pobo que está nun alto, o das torres, cunha chea de torres, que casi parece agora moi fácil recurrir a que parece de Xogo de Tronos, pero que realmente é espectacular, que é San Gimignano. Sí. Como é San Gimignano? San Gimignano é de repente, pois o que diste, parece que son chimeneas, ou que son chimeneas dende lonxe, vas achegándote co coche e ves, empezas a contar, son unha chea delas, non sei se son 14 ou algunha máis, son torres medievais do propio pobo. E chegas ao pobo e é un pobo auténticamente italiano, que é da Toscana ou que podría ser siciliano auténticamente, porque é un pobo rural e vive da visita das propias torres en sí, que cada unha ten a súa historia, que cada unha foi construída no seu momento e que algunhas son visitables, algunhas sí que se poden subir, a maioría delas son privadas. E aí entendo que o camiño en coche ata San Gimignano e todo o que rodea, as vistas que hai, pero sí que tes a esencia real de estou na Toscana, non? A Toscana pura. E o camiño, vendo as vilas, vendo as viñas, vendo os frutais, vendo a cor das flores,
ese subir e baixar, porque é continuamente subo e baixo na estrada, é moi auténtico, é sentirte realmente estou tocando a Toscana auténtica fora pois do volumen, digamos, turístico, non? Sí, vas de outeiro en outeiro con esas, bueno, a Estrada Bianchi, esa xusto. E logo a cidade, chulada. como estamos vendo agora nas imaxes, eso, un montón de chemineas, Sí, parecen moi rascacéos, estreita, Parece a cidade máis por grande do que incluso o pobo, pero porque o pobo é pequeniño realmente, é un pobo moi pequeno, está nun alto, chegas coa estrada que lle chega, hai un desvío e a 1 kilómetro, estás enseguida aparcas a entrada do pobo para poderte mover a pé e recórrelo tamén en nada, nun cuarto de mañán lembro que tomamos café ali incluso nunha das piazas tamén e a verdade é que é moi agradable. Está moi esprimidiño, 4 días ver Florencia, Siena, San Gimignano, Pisa. Que che quedou por ver que se volves agora a Toscana quererías ver? E ainda fomos a Montecarini Terme, que é un pobo de balnearios. Que chulada. Estivemos tamén de camiño, como xa nos volvíamos para Livorno, dixemos, vamos a ver este pobo. É un pobo que tamén está á beira dun monte, é un balneario completo. Entras, ten un recinto para un balneario brutal. Había unhas termas, non chegamos a meternos porque non daba tempo, pero podías aproveitar as termas e darte un baño, unha zona de piscinas, e un pobo como moi alpino, como moi italiano, de outra zona, non? Xa máis do norte. Sí, máis do norte. Tiña pinta máis de casi suizo, como unha vila termal, pero de outra zona. Moi chulo, gustoume Montecarini. Sí que me gustaría ter parado máis en Luca. En Luca pasamos por ali, prácticamente non nos deu tempo moito, máis que dar unha volta, creo que fora en bici. Que chulada. Sí, sempre acabamos dando unha volta contigo en bici. Bueno, moi chula esta viaxe. Quédame como sempre un pequeno atraco, vas ter que contar rapidamente un recunchiño de Galicia onde pasas unha tarde moi chula. Imos co final do programa. En Lambóns de Viaxe, recunchos. Xa teño frío, estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo sin frío. Camandos Monolius, imos rematar o programa co atraco que velle facemos sempre aos nosos convidados que fan de prescritores e ademais de viaxar a sitios como a Florencia ou a Pisa, pois teñen os seus gustos aquí cando están na casa en Galicia. Raúl Villares, ti onde che gusta ir cando tes un anaquiño de tempo libre? A Ría do Barqueiro, a desembocadura do Sor, que ten unha ponte de ferro que pasa o tren. Facer o descenso do Sor sería o seu, non? O baixar por ali polo río abaixo. Pero a Ría do Barqueiro ten o seu aquel, porque entras no pobo e ten unha parte abaixo do porto que é maravillosa, pero tamén arriba. Dende arriba ten unha vista que é así en redondo da propia ensenada, da propia bahía, e aí é onde se afundiu aquel submarino alemán que salvaron os veciños do pobo. Meteron o barco, salvaron o capitán alemán, leváronos para Ferrol, os alemáns nazis leváronos a súa vez a Alemanha e o alemán volveu a ese pobo. Imaginas, pois, o alemán ali tomando algo cos veciños porque unha parenta súa casou ao final no Barqueiro. É unha historia moi chula que cada vez que vou ao Barqueiro gústame recordala, pero ese paseo pola ponte e a praia está moi chula. Esa tarde aí na Ría do Barqueiro é moi bonita. Hai canto que non vas? Xa hai tempo, xa hai 3 ou 4 anos que non vou, teño que repetir. Hai que actualizar. Agora eu teño ganas de ir a Ría do Barqueiro, claro, e a Pisa e a Florencia. Raúl Villares, moitísimas gracias por estar connosco, é un auténtico placer. Grazas a vos. Espero na próxima viaxe, a que queiras. Por suposto. Vale. Moitas grazas a vos. Moitísimas gracias, Dani, gracias. Boa noite. A todos vos, lamonciños, moitísimas gracias por estar aí. Vémonos e escutámonos a próxima semana aquí, unha vez máis en Lambóns de Viaxe. Adeus. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, que